Que tal, como están? Chegou xa ou pasou, máis ben, o día das eleccións, falou a cidadanía nas urnas e parece, polos resultados, que nestas eleccións locais seguiuse a estela marcada nas eleccións xerais. O Partido Socialista conseguiu irrompir de novo con forza e o descalabro foi nesta ocasión para as mareas. Imos analizar esa situación centrándonos máis que nada no que pasou no Concello de Santiago. Acompáñanme aquí para esta tertulia, para esta análise, varios xornalistas. Teño a miña esquerda a Carla Reyes e Xosé Antón Perozo. Benvidos, moi boas. Boas. E na miña dereita teño a Paula Pájaro, xornalista da cadena COPE, e tamén a Luís Pérez, xornalista desta casa, podemos dicir, de toda a vida. Por suposto. Hola, boas. Boas, moi ben, moi boas, moi benvidos. E como decíamos, imos comenzar polo que pasou aquí en Santiago. Volvía a presentarse Bugallo, Sánchez Bugallo, que como saben xa fora alcalde desta cidade hai uns cantos anos. Volvía a presentarse e o seu, así, falando coloquialmente, foi chegar en Cher, porque chegou, votou a Compostela Aberta desa alcaldía e fíxose Bugallo coa maioría dos votos aquí neste concello. Que lectura facemos desta chegada tan triunfal, digamos, de Sánchez Bugallo? Eu creo que él xa non tiña na súa cabeza voltar á primeira liña da política, pero que se veu un pouco forzado, non? Quizáis por algún cidadán que estaba moi descontento pues, co goberno de Compostela Aberta, tamén un pouco igual polo que lía nos medios de comunicación, o partido tamén veu que era, digamos, o candidato quizáis máis coñecido, supoño que barallarían distintas posibilidades e apostaron pois polo que tiñamos coñecido, non? E o CIS xa apuntaba un pouco pois a ese descalabro de Compostela Aberta, aínda que lle daban aínda peor resultado, logrou manter a metade dos seus dos votos, pero bueno, vemos que en xeral as cidades son cousa do Partido Socialista, aquí en Santiago forza máis votada, entón, bueno, pois eu creo que el mesmo, Sánchez Bugallo, está bastante satisfeito, non, con estes resultados. Bueno, eu me lembro, francamente, de cando, antes das eleccións, de cando se falaba de quen podería asumir esa responsabilidade. A ver, ás veces temos a memoria moi curta, non? Pero debemos lembrar que o Partido Socialista en Santiago estaba prácticamente desfeito, non? Uh-huh. Desfeito. Perderon moito peso. Bugallo, hoxe ten ese resultado precisamente porque non había ninguén. Claramente, é dicir, eu me lembro de falar con militantes do PSOE, preguntarles quen vai a ser o candidato por Santiago e ninguén sabía porque non había candidato, é dicir, porque non había alguén que tivera realmente a capacidade de asumir esa tarefa, non? Polo tanto, a situación en política cada vez va máis rápido o cambio, non? Isto non foi hai moito tempo, non? Hai nada, máis ou menos, non? El mesmo, por lo tanto, Sánchez Bugallo mesmo fala de desastre cando, bueno, cando marchou el, non se soubo xestionar quizáis a marcha dende o PSDG, houve moita división en torno á súa figura. Digamos que esas dúas, non sei se dicir, familias bueno, ou dúas posturas distintas sí que se conciliaron. Non estou moi de acordo con que non houbera dentro do Partido Socialista, non houbera posibilidade de que houbera candidatos ou candidatas. Habenlas aí e habenlos aí. Que pasa? Formar un candidato desde unha situación de baixa tan potente como la que tivo no seu momento o Partido Socialista en Santiago de Compostela, formar un candidato ou unha candidata non se forma a nivel municipal, ou se forma desde dentro do grupo municipal. Entonces, por eso se recupera un de hai 10 anos, non? Non, déxame rematar. Se recupera un de hai 10 anos porque hai un recordo dunha xestión estupenda, porque hai 8 anos. Os calificativos son... Se houvese sido tan estupenda, houvese ganado as eleccións anteriores, non? Se me deixas rematar, Carla, se me deixas rematar, eu non te interrumpí en ningún momento. Non, pero como estamos nun debate... O debate dos candidatos. Como estamos nun debate... A ver, é verdade que hai que dicir que era unha dúbida que había na rúa de por que volvía Bugallo. Por que volvía Bugallo? Se me deixa Carla explicarlo, digo, ou por lo menos a miña visión do tema, Bugallo volve por dúas razóns. Unha, porque durante 4 anos hubo un Partido Popular que chegou a ter 3 alcaldes e foi absolutamente desastrosa a xestión do Partido Popular en Santiago de Compostela durante 4 anos,
porque viñeron 4 años despois de boas voluntades e escasa ou casi nula xestión de las mareas, e entón hai un recordo de unha xestión durante 28 anos que transformaron totalmente a cidade gracias aos gobernos de Xerardo Esteve e de Bugallo. Bugallo perdeu a alcaldía hai 8 anos porque, bueno, se perderon 17 votos, que foron os que perderon, fixeron imposible gobernar novamente el Partido Socialista con el BNG. Esa foi a razón. Bugallo marchou porque decidiu que consideraba que su vida política como dirigente municipal estaba concluída, pero había unha visión na cidade, un amplio sector da ciudadanía, que cando falabas de unha nova eleccións, pedían a Bugallo. A xente se encontraba pola rúa e decían, Pepe, tens que volver. Pepe, tens que volver. Era o máis coñecido dentro do Partido Socialista. Non había outro. Non hai recordo del porque marchou hai 8 anos. Pero vamos a ver, hai outro, perdona, hai outro que non sexa Feijóo para ser candidato por parte do PP? Creo que non. Bueno, que tiene que ver, estamos falando de Bugallo. Estamos falando que a veces parece que no hay, pero sí hay. Más candidatos siempre hay, pero claro que hay. A ver, desde el principio, ya, con alguna gente discutín, que no lo veía, incluso do PSOE, que bueno, no es cuestión de dar nombres. Entonces, yo siempre escribí que era el mejor candidato. O para esos, o menos malo. Para esos que no lo querían, es decir, es que era o menos malo. Y bueno, ahora salió. Y es que, pero no solo salió polo efecto Bugallo, que eu creo que foi o factor fundamental. Eu creo que nestas eleccións en Santiago foi o factor fundamental. Pero tamén influiu o efecto Sánchez, que sumou votos. Eso ninguén o niega. Aquí hai 3 factores. O efecto Bugallo, o efecto Sánchez e o efecto anti-Martiño Noriega. Eu creo que eso tamén lle axudou. Incluso, eu creo que houve votantes do Partido Popular que votaron a Bugallo para votar en contra para que se fose Martiño Noriega. E non só do Partido Popular, creo, pero de Ciudadanos, xente que quizáis optaba por esas forzas que vian a Bugallo como alternativa. Agustín Hernández non coalló en absoluto, en ningún momento, fixe unha oposición prácticamente nula, estaba desaparecido, e como candidato será un excelente xestor, pero non pudo demostrar. Agustín Hernández fixo labor máis de xestor. Agustín Hernández, sí, tuvo esas dificultades que eu creo que todos os factores eran favorables a Bugallo neste momento. Entón, eso lle perdiu. De todas formas, non sacou tan mal resultado. Sacou o mellor resultado. Sí, claro, mellor que o que daban as enquisas. Mellor que o daban as enquisas e bastante mellor que o que sacou o PSOE hai 4 anos. Sí. Eso, o doble. O sea que, bueno, tampouco é un resultado malo. Perdeu un concelleiro, eso sí que hai. Somos 0 resultados do Partido Popular en Santiago, pero ainda así. Pero agora, a situación é a que é. Sí, claro, un contexto en que o Partido Popular está perdendo apoios en toda España, ao final. Pero todo eso influye, pero volvendo a lo que, por que se presenta Bugallo, que é a que eu discutía a Carla, que Bugallo presentase porque era unha opción boa para gobernar. Punto. Bueno, máis ben de que porque se presentou, que agora xa está, gañou, entón agora imos mirar cara ao futuro, non cara porque en ese momento decidiu presentarse, senón que vai facer agora Bugallo? Que vai negociar con alguén, como vai gobernar en Santiago? Esa pregunta que ti estás a facer ten que ver exactamente por que é Bugallo, porque cando ti preguntas que vai pasar no futuro, temos a Bugallo. É que é Bugallo. Bugallo é o que foi alcalde de Compostela. Quero dicir que parece tamén evidente, eu con todo o respeto que lle teño, ademais levo-me moi ben con Pepe, pero non deixa de ser un dirigente da antigua, digamos, colleita do Partido Socialista. É dicir, agora que estamos vendo a nivel estatal... Non ten Twitter, pero non solamente iso, pero a imaxe política hoxe dos dirigentes políticos é unha imaxe xoven. É dicir, Rivera, Casado, o propio Pedro Sánchez xa é o maior desa quinta. O cal non deixa de ser en algún momento un erro para algunos partidos. Eu estou a constatar feitos. Non digo que iso sea positivo ou negativo, digo que a política hoxe en día está en manos de xente xoven. Non sei, probablemente sexa un erro, indudablemente, pero iso é así. As segundas voltas, eu francamente como no cine, as segundas edicións para mí nunca son as mellores.
En tercer lugar, rebatir o que decía Perozo, quiero decir, si fue tan magnífico alcalde, tenía que impedir que gobernara o Partido Popular e impedir que gobernara Compostela Aberta, ¿no? Por lo tanto, a ver, toda son los votos los que mandan. Si te faltan 17 votos para tener la mayoría para gobernar, pues te faltan 17 votos. Sí, pero quiero decir que, claro, bueno, pues esto, esas son las cosas, ¿no? La política. Sí. Dito esto, no es una mayoría absoluta, ¿no? Y por lo tanto necesita de apoyo. Ahí estamos, es decir, hasta qué punto, bueno, as manos libres para poder hacer, proponer o no proponer, suxeito a quién va a estar, ¿no? Por lo tanto, bueno, a situación creo que ainda está por ver cómo goberna, ¿no? Recordamos que en esta cidade xa gobernaron xuntos PSOE e BNG. Durante moito tempo. Tenía unha maioría máis ampla que de. Sí, e hubo momentos en los que el PSOE, Xerardo Esteve, gobernou en minoría, faltándolle un candidato, igual que falta agora. Exactamente 10 concelleiros. E a cidade foi. A veces, en este tipo, na vida municipal, o máis importante, aparte de das persoas, sobre todo creo que se vota, o importante é o proxecto. E o que demostrou o Partido Popular nos 4 anos que estivo é que non tiña proxecto de cidade e pasou todo o que pasou. Despois veu Compostela Aberta que tampouco tiña proxecto de cidade. E a evidencia de que non hubo proxecto de cidade en estes 8 anos é que os temas que estiveron na palestra en esta campaña... Por que o PSOE apoiou a Compostela Aberta se non tiña proxecto? Como que o apoiou? Como que non apoiou? Como que non apoiou? Pero é que era a lista máis votada. Parece que o Partido Socialista non estaba presente nese momento na situación política. Era a lista máis votada, Carla. Era a lista máis votada. Pero vamos ver, o Partido Socialista apoiou a Compostela Aberta e 4 anos, sí ou non? Permitiu que gobernara, claro. Permitiu durante 4 anos ese goberno que non tiña proxecto? Pero é que... O sea, que o Partido Socialista é cómplice dun goberno que non tiña proxecto para a cidade. De acordo, en aquel momento era a lista máis votada. Claro, agora, porque tampouco tiña proxecto a seguinte lista, que era a de Agustín Hernández, que venía de crear unha hecatombe na cidade. Con lo cual, o normal é que se apoia a lista máis votada, que foi o que se fixo, e que foi, ademais, lo que neses momentos pedía o Partido Popular. Que nese momento, lembraredes, que o Partido Popular tiña unha bandeira que iba polas rúas dicindo a lista máis votada, ten que gobernar a lista máis votada. Pois aquí votou a lista, aquí gobernou a lista máis votada. Gobernou mal, pero gobernou a lista máis votada. E o que sí é evidente, o que sí é evidente é que non houve ningún tipo de gobernos neses 8 anos, é que os debates en este momento da cidade do proxecto son o teleférico, a depuradora, a estación intermodal, a autopista... A mesma depuradora que se xenou Bugallo. Claro, e a mesma depuradora que prometeu aquella ministra que se chamaba aquella del Opus, como se chamaba, que viu en moto, que agora non me lembro, que veu a decirnos que a depuradora estaba en non sei cuánto, como se chamaba la ministra esta, que la ministra rubia de tiempo de la de que piensan de esa depuradora. Sí, no, pero lo que sí, lo que sí te he de decir es que en estos 8 años a xente pediu que volvera ao PSOE. E o PSOE volveu con alguén con solvencia suficiente para sacar adiante o Concello da hecatombe na que non metieron os 8 anos. Agora pactar con Martiño Noriega porque houve moito voto do Partido Socialista. Non vai haber pacto con Martiño Noriega. Agora, como decía Carla, no sei, un momento o PSOE facilitou esa investidura de Compostela Aberta, non sabemos se pasará agora. Pois pasará igual, porque son a moita máis votada. Que evidentemente Bugallo está máis que legitimado para ser o primeiro alcalde da cidade e que non van presentar unha candidatura alternativa a Sánchez Bugallo á hora de presentar unha alcaldía. Parece que o ten, bueno, digamos que bastante doado, non? Agora, sería un erro pactar con Noriega, que non creo que o faga Sánchez Bugallo. Non, pero que ademais non necesita, a cuestión é que non necesita. A ver, que non se moi de mollarse, fai apostas en firme. Luís, cale a túa aposta? Non, non, aposta, a ver, non necesita apoiarse ninguén porque é o que ten máis votos. O sea, ao contrario que noutras administracións, pois nos concellos sale elexido en primeira votación o que consigue maioría absoluta. Aquí non o vai a conseguir probablemente ningún, non o sei, eu creo que non,
aposto que non. Non. E en segunda votación, se non sales, é o que ten máis votos. E automáticamente é a lista máis votada. É a lista máis votada. Entón, pois, eso está claro. Non necesita apoiarse en nada. Eu creo que a Bugallo lle gustaría que entrase o BNG. Ou que chegue a un acordo co BNG. Eu creo que sí. Por unha razón. Bueno, por... No, por, é que entras no goberno tamén. Sí, tamén lle gustaría. Pero eu dudo que o BNG entre porque dentro de un ano hai eleccións autonómicas. A Bugallo interesaría que entras o BNG porque se quitaba esa oposición por la izquierda. Pero igualmente si as deputacións van ter que pactar. Pero, Paula, na diputación xa está gobernando o PSOE co BNG. Por eso digo que sería realmente non sería tan difícil que entrase. Sino con Goret. É dicir, é que... Pero é un entendemento entre Goret e Bugallo neste caso. Sí, eu creo que sí, sempre hubo, sí. Ese entendimento lo hubo con Néstor, pero, con Encarna, con Rubén e con Goretti. Estamos a un ano dunhas autonómicas. Yo BNG, si fai de muleta do PSOE, non só en Santiago, sino nos outros lugares, queda... Pero pode defender o seu traballo dentro dunha concellaría de goberno? Cando estás no goberno, todos os méritos son del alcalde. Son del alcalde, pode ser. Eso pasou o BNG en Lugo, cando estaba Orozco, que tiña 7-6, e desapareció o BNG, pero quedou sin concelleiros. Agora volveu a recuperar. Non sei se o BNG volverá a facer o mismo, ou mellor o fai o mismo, pero marca distancias. Pasou en Vigo, al BNG desapareció. Todos os méritos eran para o alcalde. Digo un caso de estudio. Non desapareceu, Luís. Eu non sei se o BNG lle vai interesar. Ahora, estes días, todo o mundo é moi bueno. Todos queren pactar, todos queren tal, e despois empezarán a votar. Bueno, Sánchez Bugallo dixo que prefería un goberno en solitario. Bueno, porque Bugallo ten moita experiencia e é listo e sabe que é o que vai a ser, creo. Entón, claro, ten que decir eso. Bueno, no caso de que entrara alguén máis no goberno, sería o BNG, entón. Probablemente, eu non vou apostar por unha cousa ou por outra, pero... A experiencia foi boa, sempre os gobernos de PSOE e BNG en Santiago de Compostela. Fixaros, a primeira declaración que fixo Bugallo foi que se quería levar ben con Feijó. Eso é o que lle interesa neste momento. Pero bueno, é que o goberno de Santiago de Compostela... O resto, Luís, os gobernos socialistas de Santiago de Compostela, de Xeral e tal, sempre tiveron un excelente trato con Fraga, un excelente trato con... Non se quitarán a o título a Fraga de fillo adoptivo en Santiago. En absoluto. Absoluto, de feito... ¿Quién? ¿Cómo? ¿No? No, digo che que non, porque o partido... Eu escoitei a moitos socialistas que estaban totalmente a favor. O Partido Socialista apostou por dedicarlle unha rúa en Santiago de Compostela nos tempos de Xerardo e nos tempos de Bugallo, para dedicarle unha rúa a don Manuel Fraga. Non foi adiante, pois, por a posición dos socios de goberno, pero apostou en todo momento. E podo te asegurar, eu non mando nada no Partido Socialista, evidentemente, eu son o último militante da fila, pero eu te aseguro que o goberno de Bugallo non vai dar ningún paso adiante para quitarle ningún mérito e ningún rollo honorífico a un presidente da Xunta de Galicia como foi Manuel Fraga. Que, ademais, tuvo un comportamento con a cidade de Santiago excelente. Sí, excelente. Bueno, a ver, tanto é así que recordo tamén unhas declaracións que fixera Bugallo nas eleccións que ganou Touriño, que daquela, pois, quedaron moi cercanos, o PP perdeu tamén por un diputado. Recordo que un día dixo, bueno, a min, no fondo dame igual, teño calquera dos dous é amigo meu. Touriño e Fraga. Pero é así... Quero dicir que esa é, neste momento, volve a ser a prioridade. E sobre todo a prioridade, pensando no ano que ven. Despois xa se verá, pero pensando no ano que ven, no Xacobeo. Pero mira, eu tive... A min dame a impresión de que cando escoitei a Bugallo ao día seguinte, creo, a situación é relativamente doada para articular un discurso sobre a cidade, é dicir, a parálise do que falábamos a semana pasada, falábamos desa parálise absoluta de 4 anos, polo tanto, a nada que faga, por pouco que faga, xa fai moito, é dicir, porque Santiago é unha cidade que neste momento non está preparada para esa avalancha
de peregrinos e de turistas que veñen, ¿no? Por lo tanto, creo que cando fala de que o seu interese é ter boas relaciones ca Xunta e con Alberto Núñez Feijóo, evidentemente que está pensando no Xacobeo, evidentemente que está pensando en que a Xunta se está a volcar absolutamente no ano, no ano santo en materia de infraestructuras, etcétera, e que esa relación debe ser una relación proactiva e positiva para o beneficio da cidade. Por lo tanto, articular un discurso hoxe para Bugallo creo que é relativamente fácil, ¿no? E que probablemente non teña ningún tipo de afrontamento ca propia Xunta ou con Núñez Feijóo nese sentido, porque es que está no claro que, dende o punto de vista de Feijóo, tamén sí, o seu interés sí, sí. Promover o máximo e sacar beneficio dese Xacobeo. Hay unha filosofía en el Grupo Socialista, sempre a hubo na época de Xerardo e na época de Bugallo, que o alcalde é o alcalde da cidade, non é o alcalde do Partido Socialista. Os alcaldes de Santiago de Compostela, tanto Xerardo como Bugallo, foron alcaldes da cidade. E a cidade de Santiago de Compostela foi exemplo, non a nivel só local galego, sino nacional e internacional. A ONU chegou a poner a Santiago de Compostela como exemplo de cidade de progreso, cidade de cambio e cidade de concordia. É dicir, e a prueba evidente foi o cambio que dende o ano 90 ao ano 99 tivo esta cidade e que foi rexida, ou hasta o 2011, claro, rexida por... Cando te escoito, sí, te escoito falar así, sí, dame a impresión de por qué entón o Partido Socialista apoiou, foi cómplice destes 4 anos perdidos. Pero non foi cómplice, deu paso á lista, deu paso a... Que quería, que votase Agustín? A un goberno que foi un absoluto desastre. Votaba os orzamentos todos os anos, menos o último. Bueno, pero sí, votou os orzamentos, que vai facer? Vai paralizar a cidade? Había outra alternativa. É que non había outra alternativa. Podía presentar algún documento. Non, pero había outra alternativa. Non había alternativa. A ver, imos ver. Si queres, falaimos de outros concellos onde fixeron exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. É dicir, agora, con Pontevedra Aberta, é un desastre de xestión. Carla, a donde queres chegar con eso? Carla, as mareas atlánticas son un desastre de xestión. A donde queres chegar con eso? Dime a donde queres chegar. Quero chegar a que hai que asumir as responsabilidades dos pactos políticos. Asumidas están, triunfo. Asumidas están, triunfo nas eleccións. Pero se iso foi un erro, a cidadanía, eu premio ese erro. Tamén habría que ver se marcha Noriega do Pazo de Raxoi e poden pactar con un Compostela Aberta sen Noriega. Compostela Aberta, con Esquerda Unida ou con el Xunxun Corda. Esa é outra cuestión que queríamos avanzar. Estamos falando de Bugallo, pero ímonos agora a centrar nas outras partes. En Hernández e en Martiño Noriega. Imos con Martiño Noriega porque, por exemplo, Xulio Ferreiro xa anunciou que marchaba. Que pode pasar aquí con Compostela Aberta en Santiago? Non sei que expectativas tedes coas reaccións. Tiñan 10 concelleiros, quedaron a metade, en 5. Iso é un batacazo bastante grande. Entón, que pode pasar con Martiño e con Compostela Aberta? Pois eu con Noriega é difícil a lectura. Eu creo que quedará, que pode quedar, alo menos un tempo. Se quere marchar, non será agora inmediatamente. E non sei, o paso de Xulio Ferreiro pon un pouco de presión agora, todos os ollos están en Martiño Noriega, a ver que pode facer, pero claro, Xulio Ferreiro abandona a Coruña, xa non vai ser nin concelleiro, non vai tomar posesión, pero vai a súa praza de novo de profesor na universidade. Martiño Noriega, eu non acabo de velo que vai a tomar esa decisión de voltar, digamos, ao seu ámbito profesional. Pois mira, ele é un profesional da medicina, pode volver a Villa da Arosa, que creo que ten ali a súa praza. Pero eu non acabo de velo porque leva bastante tempo sendo con cargo político en primeira liña, alcalde de Teo, non deixou o Teo cando se presentou en Santiago. Paula, e eu che vou dicir unha cosa, quizás ese incluso sea unha mágoa, que se perda
un político que tenga sus virtudes, sus defectos, pero un político bregado, e que a lo mejor es una mágoa que al nacionalismo o que los partidos de izquierda perdan ese valor de político en esta alternativa pero, o en otra. Los partidos no, de izquierda están, ahora, están yo, perdendo mucho más que Martiño Noriega. No, pero vamos a ver, Martiño Noriega, cosas. Mira, Martiño Noriega es como tantos otros políticos, un valor, te guste a ti, no me guste a mí o le guste a otro. Es un político con unos determinados valores y con unos determinados defectos. Entonces, a ciudadanía negolle seguir adiante, seguramente Martiño Noriega, si te hubiera ganado ahora, seguramente sería o candidato a la Xunta de Galicia por lo BNG, digo por lo BNG, por Compostela Aberta o por quien quiera que formaran la historia. Esto es un corte en la vida política de este personaje y que, bueno, pues ahí está y eso es una realidad. ¿Qué vais a hacer él personalmente? ¿Vais a quedar ahí de concelleiro o vais a marchar a hacer medicina o vais a tener otra alternativa política? No lo sé. Rendas a En Marea, si es que quiere, que no lo tengo claro. No lo sé. Perde, digamos, a representación política, se marcha ahora mismo de Raxoy. Perde, digamos, pues un foro donde ser una voz bueno, pero eso, opositora. Eso, pero esa es una decisión personal que tienen que tomar. O sea, Bugallo, cuando perdió alcaldía, estuvo un tiempo justo de disar. Como quedó o tal, y marchó. Luego marchó al Parlamento, pero marchó. Es decir, bueno, después de ser alcalde, es muy difícil. Es lo mismo que si ti de pronto eres la directora general de tu medio de comunicación, y mañana nomean a otro, ti no quedas de redactora. Difícilmente. No, difícilmente. Sesamos coherentes con la realidad social en la que vivimos, en una sociedad capitalista como la que en la que estamos. Por lo tanto, Martiño Noriega tomará la decisión personal que considere oportuna, marchará, quedará. Bueno, que no, colectiva, ¿no? Pero bueno, no es relevante. Quiero decir que a nivel colectivo no es relevante que Martiño quede o marche. Yo creo que a nivel colectivo de Compostela Aberta es bastante relevante que Martiño Noriega quede un marche, porque a nivel partidario, a marca Compostela Aberta es Martiño Noriega. A nivel partidario, lo más probable que si marcha, está claro que yo creo que Compostela Aberta desaparece, es decir, queda, seguramente, sí, queda claro, realmente en una formación completamente marginal, ¿no? Claro, claro. Ahora ven, yo realmente tengo la impresión de que o importante o fundamental xa tampoco é Martiño Noriega personalmente, ¿no? Que pode tomar, que eu creo, comparto o que ti decías, se hubiese querido realmente marchar, non presentaría a disposición o seu cargo. Quero decir, si queres marchar, marchas, xa está, tomas a decisión de marchar, como fixo Ferreiro, ¿no? Pero que o problema de fondo é moito máis importante. O problema de fondo é que isto determina a situación, primeiro, do que pasará no Orrio, no grupo das Mareas, uno, e dous, o que pasará de cara ás próximas autonómicas. É dicir, quen da esquerda desa fronte que está absolutamente rota, quen vai asumir aí o liderado, como se va a manter Villares como portavoz. É que Ferreiro anuncia a súa marcha, deixa esa batalla, co cal, sí, Martiño Noriega ten ese camiño un pouco máis especial, se o quere tomar. As mareas, bueno, de Coruña, Santiago e Ferrol eran moi personalistas, non estaban dentro dun partido, como estaban, eran os tres cabezas, os tres líderes, eran eles e nada máis, eso é o que é. Entonces, bueno, pois o feito de que Ferreiro se marchase, a verdade é que pon un apuro aos outros dous, Xa non digo de Ferrol, que o de Ferrol é non dimitir o de Ferrol é de vergüenza política. Sí, absolutamente. Non ter vergoña. Bueno, non sei se ao final irá ou non. Bueno, se se vai o de Coruña, que se pon os resultados. Os resultados de Santiago foron iguales ou peores cos de Coruña. Peores. Bueno, en votos foron máis ou menos. Xa, sí, pero perdeu o concelleiro máis aquí. Son 27. Bueno, pero tiña 10 e baixou a 6. Aquí tiña 10 e baixou a 5. O sea, que, bueno, foron iguales ou un pouquinho peores. Entonces, bueno, aí... Pero claro, eu creo que Martiño, o primeiro que dixo é que poña o cargo a disposición. E o cargo a disposición le van a decir que siga. Que se non, eso non é decir nada. Mas que nada, polo vendo partido. Eso é dicir que quero seguir. Non, pero o partido non existe. Bueno, que é legítimo, é que ir a seguir. O partido non existe. No, Mareas non é un partido. Compostela Aberta é un partido, é unha reunión dunha serie de partidos. Aí está Esquerda Unida, está Anova, están... É dicir,
Esos son, ahí hay tres partidos, es decir, no te extrañe que dentro, que dentro de pocos meses no Concello de Santiago, en vez de haber cuatro partidos o cuatro grupos, haya seis. O sea, es aquí... Grupo mío, o siete. Pero no sé. Claro, es que si ahí dentro hay tres vamos a llamarle tres corrientes o tres identidades diferentes, que, está, que, esas, claro, que esas tres identidades tenían una sola vara de mando o una estrella polar que seguir, que era Martiño, si la estrella polar que seguir ya no está, es que no creo que probablemente eso, claro. Pronto sean tres grupos. Sí, no, y además os irán, ahora pensando en las autonómicas, porque es el paso siguiente, pues algunos se irán en Podemos, si es que fai candidatura, sí, claro. Podemos Izquierda Unida, como tal, otros irán... bueno, a dónde bueno, va a Nova. Esquerda Unida ya está tomando sí, distancia con respecto a Podemos. Si la Marea, o mejor algún se va con el BNG, bueno, no sé. De todas maneras, prospección guardalac, porque luego lo puñemos dentro de unos meses. Yo quería haceros una pregunta un poco personal. No caso de que Martiño Noriega tomara una decisión personal, como fixo Xulio Ferreiro, de ata aquí cheguéis en un son alcalde marcho, ¿qué opinión vos merecería esa decisión? De... Bueno, yo acabo de decirlo, a mí me parece... A mí me honra. Pues mira, he perdido, marcho, pero a mí me parece que a sociedade non debería desperdiciar valores en súa altura, o sea, que tal. Non me gustaría ver que Martiño non volva á política en outra área, en outra sesa, en outra historia. Porque estamos en este país, y al decir este país no me refiero solo a Galicia, en este país somos implacables con aqueles que perden. Somos implacables. A veces ha habido políticos que perderon unas eleccións e que tiñan unha maneira extraordinaria para ser uns bons electores na cidade, na autonomía e tal, e que desapareceron. O Partido Socialista... E ti mesmo recoñeces que foron 4 anos... Sí, pero bueno, foron 4 anos, pero en teo fixo ben, a mellor... Depende, o sea, está al principio de Peter, cada quen alcanza a súa incompetencia en un determinado lugar. Pero a mellor non é que se parecería que tomara, no caso de que en un momento tomara esa decisión personal. Eu non teño un principio estricto sobre a materia, é dicir, creo que hai políticos que poden repetir, volver a intentarlo, e creo que hai políticos que deben necesariamente marchar. Depende de como chegaron á derrota. É dicir, non é o mesmo chegar a unha derrota cando o fixeches máis ou menos ben, que cando realmente, porque en política hai moitísimas variables que non solamente son as variables de xestión, ¿no? En este caso creo que se xuntan varias variables, ¿no? Que deberían facer, pareceríame positivo, non só, dende o punto de vista persoal creo que gañaría, en todo caso, dende a miña perspectiva, gañaría si marcha, ¿no? Porque, a ver, creo que a xestión foi mala, a xestión política do seu entorno político, dos apoios que tiña, foi tamén mala, e, por lo tanto, lle honraría hoxe decir, me retiro, como fixo o Ferreiro, creo que lle honra decir inmediatamente que marcha, ¿no? E non someter isto a unha decisión colectiva, porque non é certo que sexa unha decisión colectiva. A única certeza que todos temos é que é unha decisión absolutamente personal. Por aquí, Luís? Sí, bueno, en esto coincido bastante con Carla, de que cada situación é distinta, situacións persoais, e, bueno, o que pasa é que, se non por mí, ir o momento. En este momento, eu creo que xa non debería irse, porque, se non por mí, a mí, en este caso, o de Xulio Ferreiro pareceu-me correcto. O sea, ele nada máis pasou 2 días, pero xa o día seguinte, todo o seu entorno tiña por feito que se iba, porque, bueno, non consigo objetivo, hoxe fixo unha autocrítica dura, non fun eu culpable, non sou pen facelo ben, veu a decir, e me vou, porque non o fixen ben. Eso foi un pouco o que veu a decir Xulio Ferreiro. Aquí falta esa autocrítica, creo que tamén, porque é un caso, prácticamente, como decíamos antes, é igual, idéntico nos resultados, un pouco na xestión, ainda non sei se sería peor a de Santiago, porque en Coruña, por lo menos, tiña máis empatía, penso eu, o alcalde tiña máis empatía na cidade, e entonces, eu neste momento eu creo que, non, que xa non está en condicións de poder irse. Eu creo que non, que debería, que xa, ou fai antes, ou neste momento, xa co que pasou, debería continuar.
Paula, a ti que opinión? Sí, eu creo que, claro, como dicían aquí Carla e Luis, eu creo que é unha opción totalmente persoal. Que debería facer? Que depende da súa ambición. Se a súa ambición lle di que ten que seguir para dar a batalla agora pois nas vindeiras eleccións autonómicas na Xunta de Galicia e que pode, bueno, pois digamos que captar máis votos, facelo mellor. Pero con que partido? Eso xa, eso entra dentro da batalla por la Xunta, pero cuántica casi. En ningún momento dixen que se teña que marchar ni que se teña que quedar. Sí, claro, pero que depende das súas convicións persoais. Pero por suposto, respeto todo o que deciden, porque está todo como un pouco no aire, digamos. No, claro, a ver, si ti me dice, no sé, un político do BNG o quen sexa, hai unha formación detrás, pero que o que decías ti, Compostela, claro. Berta, bueno, no é unha formación que vai a competir. Podese presentar as eleccións autonómicas se o decide, a Nova como tal, non? Co aval de Xosé Manuel Beiras, que é moi coñecido en Galicia, un non digo que vai a ser... Sí, no, eso é es unha posibilidad de Paula, sí, que claro. A Nova volva a... Bueno, que a Nova nunca marchou, que pasa no, que, bueno, no, está, digamos pero que... Pero a Nova existe todavía... Existe, sí, sí, a Nova existe, a ver, sí. A Nova ni nunca marchou, ni a Nova... Ni nunca estuvo. Sempre da man de alguén, non? Claro. Sempre foi non sei que... Sí, ni marchou ni en estivo. Ni estivo, hai un nome e hai un... Pero ao mellor, Luis, ao mellor se lle espera, Pero ese creo, sí creo que vai quedar. Pois imos rematar xa o que está análise con Hernández, neste caso, o PP, que valoración damos a ese resultado? Foi a segunda forza máis votada, pero realmente perdeu un concelleiro e non puido co Partido Socialista, ainda que si puido con Compostela Aberta, pero... É o tradicional en Santiago, o sea, o PP a única vez que gobernou foi por unha carambola, e nada máis, ¿no? Foron 4 anos e Agustín, pois é un sacrificio máis do Partido Popular, pero é un sacrificio que lles fallou aquí, lles fallou en Coruña agora con a conselleira, o sea, foi baixar conselleiros, a Ourense baixou Jesús, a Bea a Coruña, el conselleiro Rei Varela, bueno, a Ferrol, la de Vigo, que non me lembro, bueno, ni como se Elena chama. Muñoz. Elena Muñoz. Xa se comenta por aí o da maldición. Sí, esa política de coller conselleiros, que ao mellor Agustín non creo que estivera facendo mal na consellería de tan complicada de medio ambiente e tal. Bueno, pues foi a morte de como política, vamos, pues de Agustín Hernández, que non sei se é mellor ou peor que este. A ver, creo que tampouco o resultado de esa envergadura como para falar de morte, ¿no? No, quero dicirte que é a segunda vez que perde, entende? A segunda vez que perde. Si Martiño, por la primera que perde, xa se ten que marchar a casa, Agustín é a segunda que perde, tamén se tendrá que marchar a casa. Digo eu, ¿no? O sea, é decir por decir. Creo que son cuestiones absolutamente... Sí, es decir por decir, exactamente. Son cuestiones absolutamente... Absolutamente, acabamos de pero decir que bueno. É evidente que o erro do Partido Popular de sacar conselleiros de las consellerías e meterlos a candidatos ás alcaldías é un fracaso absoluto. Fracaso absoluto. Bueno, non conseguiron colocar un conselleiro de alcalde en ninguna parte. Bueno, aquí Agustín que iba último de la lista e acabou sendo alcalde de Santiago, pero bueno. Eso foi terrible, hombre. Que pasa? Que Agustín é o conselleiro xestor de traballar moito nun despacho, quizáis, a hora de tú a tú, de estar máis coa xente, falloulle eso, non? Estar un pouco máis cercano. Pero mira, pero Jesús Vázquez en Ourense... O seu Vázquez en Ourense foi un alcalde de absoluto participación ciudadana, de estar en todas partes. Eu teño coincidido con ele inaugurando unha exposición e decir, mira, que en Luz marcho porque os Luz temos a manifestación de non se quedas mulleres, porque todos os Luz tiñan o último sábado, unha historia. O sea, era unha persoa, é unha persoa que estaba en la ciudad. E perdeu a alcaldía. Hai que analizar os motivos e as razóns de maneira individual. Quero decir, a situación de Ourense non ten absolutamente nada que ver ca situación que se está a producir ou que se produxo en Santiago. En absoluto. É decir, en Ourense se dieron unhas circunstancias que un conselleiro do Partido Popular marchou cara a Ciudadanos, unha situación
puntual que explica moitas cousas, que sin eso probablemente Jesús Vázquez sería probablemente o alcalde. Por lo tanto, son situacións particulares. Creo que realmente non se pode analizar co mesmo patrón a situación de Coruña ca de Santiago. Carla, Además, a Ourense hai unha anomalía que é democracia orense. Hombre, absolutamente, claro. A ver, pero nada que ver Ourense con Santiago. Nada, pero a política de sacar conselleros para colocarlos de alcaldes que fracasó. Bueno, Luis, tiene no vías tan mal resultado, ¿no? O PP, aquí. A ver, Agustín Hernández, digamos, que sacrificouse polo partido. Tuvo que sacrificar a Forza porque chegou naquel momento tan especial, que era un número 25 de suplente, que iba allí de relleno para tal, e tuvose que encargar da alcaldía, cousa que se non chega a estar nesa lista, non iba. O sea, foi unha carambola, que lle tocou. Sí, pero logo se presentou sendo alcalde e perdeu a alcaldía. Fixo un ano, en medio de dificultades, unha xestión, un ano escaso, bueno. Nada, non podo facer nada, que va a facer un ano. Un ano, bueno, eu creo que nun ano fixo máis que en 4 de Martiño Loria. Pero bueno, eso é... Porque a partir de aí non se fixo nada. O único que se fixo, escribir o outro día, foi o ascensor da calle Triacastela, 300.000 euros creo que foron, e que ademais a proposta do PSOE, que xa estaba no proxecto de Xa Agustín Hernández naquel ano xa o propuxera. Bueno, resumindo. Pero bueno, ele tamén supoño que é unha decisión personal, eu non sei neste momento o que pasará pola súa cabeza. Eu creo que Agustín Hernández é unha persoa moi leal, moi fiel a Núñez Feijóo, máis que o Partido Popular. Pero cando falades dos conselleiros, é que ao mellor non hai outros millores. Claro, é que na política... Tampouco deixou claro un segundo no Pazo de Raxoi, non? En caso de marchar, no Pazo de Raxoi... Non sei se Sánchez Brunete ou alguén que queira tomar esa... María Antón é a que leva máis... María Antón, sí, a secretaria... Bueno, Sánchez Brunete tamén leva unha... E Sánchez Brunete tamén... Coñece a cidade, coñece o concello moi, moi ben. El activo no consorcio... Eu creo realmente que en política ninguén é indispensable. Lamentablemente, pois... a xente pasa e non pasa nada, quero dicir, ninguén é absolutamente irreemplazable. Por lo tanto, creo que no Partido Popular hai cantera abondo para sustituir se é necesario. Dito isto, eu creo que no caso de Agustín, creo que ten un sentimento de responsabilidade en mayúscula, e creo que, por tanto, vai asumir a súa condición de líder da oposición. Bueno, a ver, ele é líder da oposición e a bastante distancia do resto. E o resto que non é oposición. A ver como se desenvolve agora. A única oposición que era mismo no goberno va a ser o Partido Popular. Por eso, e bueno, e con un acerto... Va a ser un man a man o mellor de PSOE. Sí, o sea, ese partido. Un novo bipartidismo, ¿no? Pero de feito, en estes 4 anos últimos, a única oposición que hubo foi o Partido Popular. Porque los 3 que había do PSOE estaban, pero non se les conocía. As cousas claras, non? Sacrificar un pouco a Carla, non? Non, é dicindo que... Non retomes ese debate que temos para outro lado. Non é o debate, é a realidade... Non hubo unha oposición... Non, o BNG non podía, amagaba a veces un pouquinho, pero tampouco podía, porque... Non, era... Había moita coincidencia en temas ideolóxicos, en temas de tal, entón, bueno, pues non había unha oposición, a única oposición era o PTB, que tampouco fixo oposición, porque o que fixo foi nada, non presentou nada. Pero vedes, e temos que rematar xa, pero vedes que Agustín dende a oposición e Bugallo dende a alcaldía poden levarse ben e traballar conxuntamente de algunha maneira pola cidade, ou imposible? Pois eu teño a hacer... A primeira idea de Agustín Hernández vai ser moi complicada, se queda. Vai ser complicada, pero eu teño... Dendo punto de vista personal, sen dúbida, porque eu creo que ambos os dous teñen un talante absolutamente de... Mira, sí, sin dúbida. Por acción. Eu vou dicir... Dendo punto de vista político... Podían estar no mesmo partido. No, tanto no. No confundamos. Mira, Luis, ti sabes, eu estive dentro de la pomada, como se suele decir, en todos os tiempos de Xerardo, nos tiempos de Bugallo. E a cordialidade que había no concello en todo o tempo, cenas de Nadal xuntos.
con Dositeo se negociaba. Qué bonito. Qué bonito. No, no, con Dositeo se negociaba, con, bueno, ¿cómo se llama? Con María Jesús, ¿sabes?, se negociaba. Había discrepancias, había tal, y tal. Y había, sobre todo, hasta que llegó Conde Roa. Cuando llegó Conde Roa, llegó aquello que se rompió todo, todo era un desastre, y rompió toda la historia. Pero con Agustín puede ser retomar. Yo estoy convencido que el gobierno de Bugallo, con Agustín Hernández en la oposición... Tienes que recomendar esa época al alcalde de Vigo, ¿no? Porque no, a él, creo que a él sí que falta ya un poco esa, bueno, no necesita ese nada, fair play para, bueno, fair para play, dialogar. Pero, en alcalde, definitiva, alcalde, que Feroz iba a decir que sí que pueden tener un... Yo pienso que se puede recuperar ese ejemplo de lo que siempre fue Santiago de Compostela, de una ciudad de concordias y de llegar a acuerdos a beneficio de la ciudad. Puede haber acuerdos, pero... Sí, por eso pactaron, hay, por eso pactaron, lógico, con Compostela Berta. Dale, en beneficio de la ciudad. Pues mira, con Compostela Berta no pactaron. A Compostela Berta dejaron la de gobernar o desgobernar. Y los beneficios están ahí. Ahora tenemos a mayoría. Bueno, la bueno, política es así de curiosa. Claro. ¿No? Bueno, pues tenemos tan, que ir rematando. Es tan curiosa que... Pero bueno, sí. Podríamos... Iremos viendo ahora también hasta que se xa a investidura, a ver qué pasa. Bueno, convidámoslos a todos también, se quieren volver, para seguir analizando a ver quién tiña más razón, no que vaya pasando a partir de ahora. Graciñas... Os primeros 100 días, ¿no? Es no, así a marcha, oye, que se suele dar, ¿no? Y no, no. Pierdas de vista esa profecía que fixen. Pues queda grabada. Pues muchísimas gracias, Perozo, Carla, Paula, Luis. Muchísimas gracias por estar aquí. Un placer. Gracias. A ustedes también, graciñas por atendernos una vez más.